Pontevedra unirase o vindeiro 14 de novembro á celebración do Día Mundial da Diabetes. O Concello organizou para esta cita unha ampla programación co obxectivo de dar visibilidade á enfermidade. A primeira actividade é a Volta a España pola Diabetes, un evento impulsado pola Fundación Diabetes Cero. Este ano, polas circunstancias que todos xa coñecemos, non se pode facer prácticamente nada in situ, entón, dende a Fundación Diabetes Cero é unha fundación de carácter nacional que ten espallados por todo o Estado 17 delegacións, unha delas aquí en Pontevedra, xunto coa Asociación de Diabetes de Madrid, a nosa delegación de Madrid, concibiron e organizaron unha carreira virtual consistente en percorrer por todo o Estado, pasando polas 17 delegacións que temos por todo o Estado, obviamente. Toda a xente que queira, hai unha aplicación que todo o mundo que corremos todos os días podemos acudir a esa aplicación que está na web de Anedia e aí subir o que recorremos todos os días, sacarlle unha foto, digamos, a eses kilómetros que facemos para ir sumando todos nesa aplicación. E podemos colgar nas redes sociais todos os días o que andamos, o que nadamos, o que andamos en bici ou o que corremos, non? A segunda actividade é unha proba xa tradicional na cidade, a 7ª Milla Solidaria Anedia, un evento que se levará a cabo no Centro Galego de Tecnificación Deportiva e que estará restringido pola COVID ao máximo de 200 participantes. A milla vai a ser federada, indudablemente, porque o protocolo así o exixe, non pode ser popular, pero, como digo, nela habrá nenos e nenas desde 8 anos ata os maiores, hasta os de 35 ou 40 anos. A última pata desta celebración centrarase nos máis pequenos. A Asociación Anedia desenvolverá charlas formativas para familias con fillos pequenos e levará a cabo un espectáculo de contacontos en 3 centros educativos da cidade. Uns contos adicados aos máis pequenos para facer unha integración da diabetes nos colexios. Así é máis fácil de entender aos nenos pequenos que teñen diabetes e aos seus compañeiros para que lles sexa fácil e que o vexan normalizado o ter unha enfermedade como é a diabetes. Por último, e co obxectivo de reclamar máis recursos na investigación desta enfermidade, a Fundación Diabetes Cero e a Anedia entregarán un manifesto a diversas institucións e administracións.